O Concello de Vilagarcía mantivo hoxe unha reunión cos representantes dos mariscadores de Carril afectados pola alta mortaldade do marisco. O alcalde, que participou no encontro, apoia as demandas do sector. Di que a súa petición é moi clara, axudas directas para salvar o sector. O que fixeron hoxe é unha chamada de auxilio, é o que ten que facer a Consellería, porque é a súa competencia. Entendemos que aquí non poden decir que non é cousa deles, pois teñen que poñer as axudas directas que é o que está pedindo o sector. O alcalde lamenta que a Xunta non actúe con rapidez na achega de axudas aos traballadores afectados. Alberto Varela entende que o goberno galego está tendo a mesma actitude que cando se detectou o problema. Primeiro lle costou un pouco recoñecer cal eran as causas da mortandade da ameixa. Agora que parece que o admiten, o que teñen que poñer, ademais de corrixir os problemas estruturais que podan tener os lombos cos dragados correspondentes, que den axudas directas ao sector xa. E considera de xustiza que se axude ao sector do mesmo xeito que se está apoiando a outros que se están vendo afectados pola pandemia. Levan 4 meses parado, levan 4 meses sin poder gañarse a vida. Non vale que aqueles que están presionando con xusticia porque teñen moito máis poder de influencia, pois se este falando axudas, en cambio outros sectores nos estamos esquecendo. A auga doce procedente das chuvias e tamén do desaugue do encoro de Porto de Mouros está detrás deste desastre biolóxico que está a poñer contra as cordas a moitas familias.